comparecemos para presentar o balance final do Plan de Sostenibilidade Turística. Falamos dun investimento de 1 millón de euros financiado pola Unión Europea. O obxectivo era claro, converter Carballiño nun destino máis sostible, máis competitivo, máis moderno e mellor preparado para o futuro. E facelo a partir do que nos define, no que nos fai únicos, a nosa tradición pulpeira. Este millón de euros traducíronse en 10 actuacións que tocaron o noso patrimonio natural e cultural, a modernización da vila e a posta en valor da nosa identidade pulpeira. Permitídeme adiantar a conclusión. O plan alcanzou un grado e unha execución de preto do 100% de investimento previsto e cumpriu cos obxectivos que nos fixemos. Presentamos hoxe, temos aquí unha presentación. Antes de nada, agradecer tamén o desplazamento do Celta. Logo tamén farei algunhas palabras en referencia, porque non é unha actividade habitual, nin para vos, nin para un plan de turismo. Entón, tamén penso que ten un maior significado que a última acción do Plan de Sostenibilidade Turística, que comentaba tamén Manolo ao principio, foxe un proxecto que ten máis que ver cos valores e coa identidade, que é o que queríamos trasladar tamén no plan. Nos estamos inmersos no proxecto de clube de resaltar precisamente a nosa propia identidade, de ir recollendo esa parte que moitas veces non coñecemos. Esta é unha parte importante para nós, porque na búsqueda do contido e do ensalzamento do pulpo, do desatamento da terra, pois descubrimos uns vínculos e unhas conexións que non habíamos atopado ata o momento. Na ocasión, o especial foi que foi o propio Concello que tivo a idea ou a proactividade de achegarse ao Celta para propoñer facer este documental no que non só imos ensalzar ao pulpo a feira e, sobre todo, o oficio do pulpeiro, todo o sacrificio que hai detrás dese traballo, esa artesanía tan tradicional, senón que tamén o curioso é que atopamos moitísimos paralelismos entre a realidade do Carballiño, a historia do Carballiño do pulpo e a do Celta, que é o bonito. Gracias ao Celta, que buscamos nesta acción? Pois patrimonio, cultura, deporte unidos da man. E o pulpo, gastronomía. Pois que mellor para Galicia e para todos, que é un conxunto que funciona sempre. Pois eso, dar as gracias ao Celta, que estuvo en todo momento. Fomos a Vigo, estuvemos ali, penso que saliu todo ben e queremos seguir traballando, porque non nos podemos parar aquí, que acaben os cartos, temos que seguir traballando para que Carballiño sea máis grande, turísticamente, económicamente, e que a xente poda vivir mellor no Carballiño e no seu alrededor. Moitas gracias a todos.